Si vos parece ben, pois imos reanudar a que xa vai ser a última sesión deste coloquio en torno á figura de Novas Calvo. É a última, pero por suposto non por iso menos importante, porque de feito vai recoller un período determinante e do que tamén hai moitas incógnitas dentro da vida de Novas Calvo. De Grañas do Sor a Cuba, como non podía ser de outro xeito, para esta sesión estaba prevista a intervención de dúas persoas. Unha, por sorte, está con nós, e outra, que parece que veu onte Pepe Neira a sesión, pero que hoxe, sin embargo, non pode vir, pero que mandou a súa intervención e despois da de Bernardo, pois vouna ler para pois eso, suplir a ausencia de o noso querido Neira. Así que a outra persoa que vai a facer a súa contribución sobre esta etapa de Grañas ao Sor a Cuba, pois ten que ser un de Grañas, non? Porque ademais, pois aquí, en esta actividade, tivo realmente un protagonismo fundamental. Foi grazas, precisamente, a Bernardo Penabade, pois que logramos establecer o contacto con Imilce, a filla de Novas Calvo, para ter hoxe aquí o fondo, o legado, ou parte do legado do escritor de Grañas do Sor, do que hai unha pequena mostra nada máis na exposición que está aquí abaixo. Así que, públicamente, como xa supoño que tamén faría ou vai a facer o presidente, moitas gracias por facer esta labor de intermediario. Bernardo Penabade Rei, licenciado en Filoloxía Galego-Portuguesa pola Universidade de Santiago, desenvolve desde hai moito tempo unha intensa actividade en distintos eidos do labor cultural. Desde 1985 mantivo colaboración artística co sector audiovisual, concretamente coa empresa Imaxe Galega, en diversos traballos encargados pola Televisión de Galicia. Foi, nos anos 90, colaborador habitual de Volvoreta, o suplemento cultural de El Correo Gallego para a comunidade universitaria de Santiago de Compostela, onde publicaba reseñas, noticias de libros e entrevistas con escritores galegos. Foi, despois dunha breve estancia no Colexio Paulo VI, foi profesor no Instituto Otero Pedraio de Ourense, en Bueu, en Ortigueira, en Viveiro, e desde 2003, está destinado no Instituto de Enseñanza Secundaria Pedro Ouro de Burela. Participou en numerosos congresos, relatorios sobre sociolingüística e didáctica que se poden ler en diversas publicaciones especializadas editadas aquí en Galicia. Integrante do Consello Directivo en diversas ocasións, resultou elexido secretario en 1996 e foi presidente entre 2001 e 2007, encabezando un movimento de integracionismo nun sentido integrador. Bernardo, tes toda a palabra. Moitas grazas. Moitas grazas. Bon día. Antes de comezar, permítanme que manifeste a miña gratitude non só ao Consello, a quen xa teño transmitida, mas a 5 persoas moi especiais que nos acompañan hoxe aquí. A todos, mas a 5 en especial.
estou moi agradecido á miña profesora Rosario Álvarez por acompañarnos hoxe. Estou moi satisfeito de tela aquí. Espero non facelo moi mal. Non tanto por min, senón por non deixala mal a ela. Pero tamén estou moi contento de termos entre nós o profesor Vicente Peña, que moito leva feito por Lino Novas Calvo. Ese sí que leva feito moito. Moi satisfeito tamén de que teñamos con nós a Marta Escourido Vieites, que é a traductora de Emil Cenovás. E se temos a sorte de que veña o ano próximo, pois non virá só como a filla de, senón que virá como a filla de, mas virá tamén como escritora Emil Cenovás. E ao menos temos a carta de presentación para presentarlle aos nosos medios de comunicación. Iso, o traballo de Marta Escourido, quítanos un grande peso de encima, porque ao menos xa está feito a un ano vista. Moitas grazas tamén a Andrés Santalla, que foi a persoa, foi o promotor, o produtor e director de ter levado a Lino Novas ao cine. Contamos con un audiovisual ben lindo, no que son protagonistas os seus veciños da comarca, feito por unha persoa que está aquí e que nos acompaña. E non por mencionala en último lugar, pois non me satisface menos ter aquí a historiadora, a profesora Paradela Trigo, porque ela e máis eu, que nos coñecemos hai moi pouquiños días, pois temos un libro a medias. No ano 1948, un dos Carré, o Xío Carré Alvarellos, fixo o camiño inverso a Lino Novas Calvo. E saiu da Coruña coa mamá desta señora que hoxe aquí nos acompaña e deixou un precioso manuscrito, un precioso caderno de viaxes que se titula A miña viaxe ás Grañas do Sor. Pois, oxalá dentro dun ano todos vostedes podan facer a súa viaxe ás Grañas do Sor e oxalá poidamos agasallalos con un exemplar daquelas vivencias do ano 48 que tantísimo teñen que ver co universo do que saiu Lino Novas uns cuantos anos antes. Agora, cinxíndomo ao texto que teño escrito, aínda que non sexa nada máis que para permitir seguir, para que os nosos convidados sigan unha intervención que lles teño aí posto por escrito en castelán para que saiban mellor de que falamos. Pois quero comentarlles o seguinte, señoras e señores, non podo ser obxectivo na miña exposición. Síntome profundamente identificado coa figura de Lino Novas Calvo, porque as nosas casas nativas están moi próximas. Sepáraas un río e unha está dun lado e a outra está do outro
nada máis levantármonos pola mañá, vemos as nosas respectivas casas. Segundo, porque aínda distanciados algo máis de medio século, compartimos moitas vivencias. Leo hoxe o que el escribiu e vexo o meu propio retrato da infancia, e non só polo lugar de ambientación. Miña mãe fálame moitas veces da súa, e fálame dela como a costureira que tivo un fillo que sei que era moi listo. No lugar de pesigueiro, eu teño traballado a xornal moitas veces nos últimos anos no tránsito entre a infancia e a primeira adolescencia. E teño alindado exactamente na mesma zona da serra en que un cabalo da casa, en que se despeñou un cabalo da casa de Lino Novás xusto antes de el marchar para América. De feito, na miña casa fálase dese lugar e fálase dese cabalo e de outros animais que se despeñaron por ali. E dirán vostedes, como nenos de 6, 7 anos ían a eses sitios perigosos cuidar de que non se despeñasen os animais? Porque eran as circunstancias. Eran aqueles momentos en que pois mandábanse os fillos a aqueles sitios francamente perigosos. Hoxe segue sendo igual de perigoso como era daquela. E a responsabilidade que tiñamos, fose no ano 10 ou fose no ano 70, pois era a mesma. Eu comparto tamén con el unha formación tardía. Eu nunca antes dos 15 anos tiven nas maus un libro de lectura, un libro que non fose de texto. O primeiro que tiven, precisamente, era de contido etnográfico, lectura obrigatoria, e titulábase Gran Sol, de Ignacio Aldecoa, con un contido totalmente afastado do meu universo, de xeito que a miña primeira lectura, que, por certo, lín completamente, pois case non foi lectura porque entendín moi pouco. Foi unha grande frustración. Os meus compañeiros, moitos deles lerono e dixeron que estaba moi ben. Eu non podía dicir se estaba ben ou mal, porque simplemente o libro estaba a anos luz por encima. E podo afirmar tamén que non lín ningún libro de xeito autónomo antes dos 17 anos. E aos 17 anos, pois, conseguín o que para min foi un logro excepcional, unha superación persoal, o conseguir ler e entender El Jarama de Rafael Sánchez Ferlosio. Imagínense a facilidade que ten ese libro de técnica behaviorista, que sería hoxe unha lectura elemental para calquera rapaciño de 12 ou 13 anos, porque non é máis e nada menos que como ver unha película. Leo hoxe a obra do noso Lino desde unha triple perspectiva. A do docente que lé para sí, mais que lle gusta especialmente ler para outros. Tamén a do docente moi implicado nos reforzos educativos de fillos e fillas de inmigrantes. Por exemplo, antes falábamos de como se formou Lino en Cuba. E eu recordaba o coñecemento que teño
de alumnos e alumnas de 15 anos que se levantan agora en 2014, que se levantan ás 5 da madrugada, que traballan de 5 a 8 e que despois aínda teñen forza para asistir á escola e para abrir o libro. E dirán, é que con 15 anos iso é ilegal. Non vou ser eu quen denuncie iso porque eu xa sei que é ilegal, mas é algo que necesitan. Eles fano por necesidade. E, sobre todo, leo xa a obra do noso Lino, desde as Grañas, vendo Pesegueiro, falando cos Novases e cos Calvo que por ali continúan, e admirando a visión do mundo que nos deixou escrita alguén que foi dali e que poderíamos definir como un dos nosos que marchou polo mundo coa mente aberta para que o mundo entrase nel. Neste feliz momento en que o ritmo da historia propiciou o reencontro coa nosa terra do fillo que a deixou hai un século, considero que pode ser útil facer memoria de como coñecemos o seu nome e como pouco a pouco fomos entrando na súa obra. Facémolo, iso sí, co desexo de abrir portas a outros posibles lectores, porque a obra de Lino non é precisamente fácil, non é de lectura tan fácil. Por todos os camiños se pode chegar, eu doulles fe diso, claro que sí. Lino Novás Calvo, así co nome e os dous apelidos, todo dun tirón, foi como o vin escrito por primeira vez e como se me foi gravando na memoria. Sendo eu un neno de 9 anos, no mes de agosto de 1973, encontrei unha novidade rechamante no programa das festas patronais das Grañas do Sor. Ademais do anuncio das sesións de fogos de artificio e de misa solemne e da sesión vermú e posterior verbena cunha famosa orquestra, por vez primeira, o anuncio do San Mamede, somos unha parroquia que temos un santo árabe. Pois, no cartaz do San Mamede, incluía un anuncio especial, o da disputa dun trofeo de fútbol. Para un neno que comezaba a ler coa autonomía que se pode ter a esa idade, a novidade transmitía unha imensa dose de orgullo. O Gran Sor, o equipo que nos representaba e que estaba formado polos mozos nacidos no decenio dos 50, xa eran para nós homes, con 10 anos máis, eran os modelos a seguir. Nós xa sabíamos do Teresa Herrera na Coruña, do Concepción Arenal en Ferrol, e desde ese momento tamén entrábamos no mundo nada máis e nada menos que co trofeo Novás Calvo. Como mínimo, nunha das ocasións en que o Gran Sor gañou o torneo, porque algunha vez que o gañou, a entrega formal da copa realizouse en plena verbena de noite. A orquestra fixo un descanso e os heróis locais subiron ao palco para recolleren a copa dedicada a Lino Novás Calvo entre os vítores populares. Vídeos non hai, que daquela non existían, mas sí fotos. E, evidentemente, os cartaces da festa. O ambiente foi tan intenso que aínda permanece gravado entre os meus recordos. Neste contexto de relación do nome de Lino Novás Calvo con vivencias tan intensamente positivas, enténdese o interese por coñecer a súa biografía de home ilustre. A miña base informativa eran os comentarios escoitados a persoas adultas, non só na familia, senón moi especialmente a Xesús Pardo Novás Cefucho, que nos acompañou aquí onte, e que é fillo dunha medio irmá do escritor e o impulsor do torneo deportivo. Medio irmá, claro, porque Lino Novás era fillo de solteira. Mas neste contexto,
o 23 de xaneiro de 1976, cando eu tiña 11 anos, La Voz da Ortigueira publicaba un extenso artigo, que conservamos na casa, doutro axente cultural infatigable, Antonio Rivera Losada, que fora secretario persoal de Camilo José Cela, e que reivindicaba o recoñecemento para Lino Novás, a quen tratara personalmente a través da revista Papeles de Son Armadáns. Desde hai 45 anos, nin Cefucho nin Antonio Rivera nunca perderon ningunha ocasión para alentar a presenza de noticias sobre o escritor nas páxinas dos xornais. Fixérono co fútbol, fixérono con motivo da xubilación como profesor universitario, no 74, fixérono no momento do falecemento, e fixérono tamén no momento en que foron aparecendo as diferentes teses de doutoramento e os libros posteriores. Así nas Grañas, a través de Cefucho e Antonio Rivera, coñecemos os nomes do profesor de Sousa, de Lorén, de dona Sira Romero ou do señor Carlos Espinosa. Sempre que publicaron as súas obras e que foi recollido polos medios de comunicación galegos, nós sempre tivemos a fotocopia inmediatamente ali na nosa parroquia. Por qué? Pola iniciativa de Cefucho. Aquela divulgación intelixente conseguía simultaneamente dous obxectivos. Por un lado, honrar a figura do parente, do escritor con orixe local, e por outra, por que non, dar a coñecer a parroquia das Grañas e prestixiala mostrándoa como berce de personalidades moi destacadas por unha ou por outras razóns. Desgraciadamente, a nós sempre se nos identificou con Mamé de Casanova, o Toribio, o de las galas del difunto de Valle Inclán, porque efectivamente el foi dali. E nós iso non podemos negar. Mas de ali, por exemplo, tamén foi Tolindo Soto Barro que fundou o Círculo das Artes de Lugo. Ou ali ten as súas raíces Luís de Funes e moitos outros. Entón, o que non queremos é... o que rexeitamos é esa visión unilateral de que somos da montaña como se iso fose algo malo e somos o berce única e exclusivamente de Mamé de Casanova. E iso é profundamente injusto. Andando o tempo, xa casi con 18 anos, na librería imprenta de don David Foxo, outro valedor de Novás, en Ortigueira, encontrei o Pedro Blanco el Negrero de Lino Novás, na edición de Espasacalpe. Nada máis facerme con el, cheguei á casa e puxenme a ler coa ilusión de que me gustase moito e que chegase a comprender ben o libro do escritor das Grañas. Ilusión moita. Mais a ilusión transformouse en desilusión, porque co título de bacharel debaixo do brazo xa me sentía lector autónomo e nada máis lonxe da realidade. Comecei a lectura e naufraguei rapidamente, como naufragan moitos outros, porque Pedro Blanco el Negrero non é precisamente de lectura fácil. É lectura fácil para especialistas, para persoas que moi metidas xa no xénero, que teñan moitos libros ás costas. Como libro de principiante, non. Entón, por iso a mí non me dá vergoña recoñecer que estaba moito por encima, ilusión moita, tan grande como a desilusión. Esa experiencia aletargou a Lino Novás dentro de min. As causas foron ben concretas. O fracaso lector, o final do torneo futbolístico porque todo cansa, e aguantaron moitos anos, mas non puideron seguir. O deixar de ler as páxinas do xornal local e, sobre todo, a miña propia irresponsabilidade
de estudante universitario que tivo de profesores a don Darío Villanueva e a don Luís Martul Tobío, e nunca lles pediu axuda para saber máis sobre Lino Novas. En fin, hai que rectificar. Estando xa licenciado e exercendo a docencia, caeume nas mans un completísimo catálogo dunha librería editorial de Sevilla. Botei un ollo e dei cun título que me chamou a atención: O Maneras de Contar. O espírito de amor á terra originaria bateume de novo intensamente no peito e, sin dilación, fixen o pedido contra reembolso. Cando chegou o exemplar, recibino con entusiasmo e púxenme a ler con toda aquela forza da novidade. Todo comezou realmente moi ben. En cada relato fun descubrindo as características da literatura hispanoamericana que estudara na especialidade de filoloxía hispánica. Tanto os contidos temáticos como as ambientacións e mesmo o estilo recordaban as lecturas de Carpentier, de Horacio Quiroga ou de García Márquez. Gustoume moitísimo o primeiro dos relatos, un pouco menos o segundo, a historia de Ramón Lendía, preferida de moitos dos que están aquí, mas para min o estilo recordaba a Pedro Blanco, entón non era precisamente o meu preferido. Entusiasmoume o terceiro, Un lugar de donde me llaman. Unha vez que lín este relato intenso, tenro e próximo, sentíme moi mal. E sentíme moi mal por non ter reunido antes o conxunto da produción literaria de Lino Novas e por descoñecer aquel libro que se publicara en 1970, isto é, 20 anos atrás. A sorpresa chegou, as sensacións mudaron totalmente ao chegar ao relato titulado Un encuentro singular, que está no Maneras de Contar. Por vez primeira, encontraba unha historia ambientada nas Grañas do Sor, o lugar de nacemento común a escritor e lector. A priori, esta particularidade tería que ser fonte de orgullo e entusiasmo. E non foi así. Todo o contrario. A inspiración autobiográfica tórnase evidente, aínda que el diga que non. Un home adulto retorna de Cuba para visitar a súa mãe na aldea nativa. Tal é como fixo Lino en 1931, cando estaba a punto de cumprir os 28 anos. E non son as mesmas circunstancias do outro dos relatos de que tanto falamos, a primeira lección. Esa é unha historia dun neno. Este retorno é o retorno dunha persoa formada que chega aquí como correspondente dun xornal da Habana. Claro, con ese coñecimento eu percibín o campo das Grañas, coa igrexa, o cruceiro do Adro, o cemiterio, o grupo das casas con taberna, entre elas a casa de Cefucho, percíbese a subida ao Monte da Faladora, a baixada e a Ortigueira, e a parada na taberna do Coto en Devesos, onde gravaron a película, onde gravaron o audiovisual, que foi grabado in situ, con todos os escenarios prácticamente como estaban naqueles anos atrás. Todos estes lugares, como tamén a xente que os poboa, son vistos polos ollos dun renegado que só ve o negativo en todo o que o redea. E aínda que verbalice un suposto amor proteccionista pola nai, o emigrante rexeita a proxenitora. Acaba escapando non só da terra, senón da casa e da familia, como faría un fuxitivo do inferno. En un contexto en que diariamente escoitamos manifestacións de autoodio, de papanatismo en favor do alleo e persistente negación do propio, encontrar este relato supuxo unha desmotivación para ler o resto do libro. Aquilo que estaba lendo, asociei-no con aqueles sonetos tan humillantes
que circulaban durante o chamado siglo de oro. Eu lía ese relato de Lino Novás e estaba pensando naqueles versos de España muladar, rincón del mundo, áspero, rudo clima, temple airado, infiel, bárbaro trato, sitio inmundo, gente sin sociedad, campo infecundo. En el nombre de Dios santo y eterno, con cuanta fuerza tiene el exorcismo, te conjuro y apremio, triste Averno, para que me declares por ti mismo si eres en realidad el propio infierno o si eres retrato del abismo. Os prexuizos son ben coñecidos, tanto en contra da terra como en contra da xente. A terra está mal situada, somos rincón do mundo. Temos un clima acorde co lugar que ocupamos, isto é, rudo, áspero, e poboamos unha terra tan infecunda que só dá toxos e xestas. En consonancia co ambiente en que nos creamos, carecemos de educación. Somos de bárbaro trato porque non nos relacionamos. Enténdese que non nos relacionamos con xente de educación esmerada. É por iso que nacemos para ser subordinados, que temos que ser escravos fiéis daqueles que se consideran que naceron para ser amos. O texto xa o di claramente. A nosa terra é un inferno e, por deducción, os seus habitantes somos encarnacións do demonio. Aínda así, o destino quixo que aparecesen novas oportunidades para reenganchar co patrimonio cultural de Lino Novás. Pouco despois desta decepción, outro feliz acaso chamounos de novo a profundizar na obra do veciño emigrado. O escritor Xosé Luís Méndez Ferrín facilitounos fotocopia do texto titulado La primera lección e suxeriunos que nos ocupásemos de facer unha versión galega. As primeiras liñas de La primera lección inmediatamente nos levaron a un encuentro singular e á biografía do autor, mesmo que neste caso a historia sexa ambientada nun momento anterior. Aínda que non se cita unha data específica, a coincidencia do contido coas circunstancias persoais polas que pasou o autor na infancia permítenos situar o tempo histórico por volta de 1910. O protagonista é ese neno de 7 anos que se despide da súa terra para emigrar a Cuba. Parentes e veciños reúnense na casoupa familiar para despediren o fillo da costureira. Xa de madrugada, o avó leva o neno a outro lugar para que se reúna cun tío materno. Ambos teñen previsto viaxar ás Pontes nun carro de cabalos para posteriormente tomar rumbo ao Caribe. Na medida en que lemos la primera lección, temos a mesma sensación que experimentamos coa narrativa de Emilia Pardo Bazán. É un estilo naturalista que reproduce con pormenor a miseria material e moral dos personaxes. A perigosidade da orografía e a riqueza de sensacións visuais e gustativas, todas elas desagradables. Con todo, eu tiña interese en ver como resultaba en galego aquela historia ambientada en Pesegueiro, en Currodeguas, e no Porto Vello e no perigoso Serrón, a onde levábamos as vacas cando nenos. Naturalmente, esas circunstancias sí que foron o suficientemente motivadoras para que fixésemos a lectura adiada durante tanto tempo, e desta vez non houbo interrupción. Como consecuencia da enerxía propiciada pola lectura da obra, propuxémonos realizar algunha actividade divulgativa sobre a vida e obra de Lino Novás Calvo, primeiramente na comarca vertebrada pola Serra Faladora e despois no panorama cultural galego. Nesa altura entramos en contacto coa filla, a escritora Emilce Novás del Portal. As novas tecnoloxías propiciaron o encontro virtual hai varios anos. Durante un período prolongado de tempo, mantivemos intensa correspondencia que nos forneceu moitísima e moi valiosa información. Por ambas partes, coincidimos na necesidade de divulgar a obra literaria do escritor entre o público galego e a escritora norteamericana
manifestou o seu desexo de coñecer a terra de seu pai e mesmo de propiciar que a súa biblioteca, hemeroteca e documentación con ela relacionada puidese retornar. Mais as novas tecnoloxías que favoreceron a comunicación foron tamén as encarregadas de a interromper temporalmente. Con todo, as portas estaban abertas e ese contacto serviu de ponte para facilitar a realización do audiovisual de que falamos, inspirado en un encuentro singular coa dirección de Andrés Santalla e con numerosos veciños como actores e actrices. A planificación destinada a conseguir o recoñecemento social para Lino Novás Calvo, ao tempo que se vincularía o seu nome ao da parroquia e comarca nativas, foi un absoluto fracaso. O único interlocutor interesado foi Cefucho e a súa influencia non abondou para mover as conciencias das persoas que tomaban as decisións. Por certo, moitos interlocutores. Por todo isto, entenderán a miña infinita gratitude a Ramón Villares, a Emilio Grandío e a Emilia García. Estas xornadas son un paso máis no intenso e eficaz traballo de xestión e investigación realizado polo Consello da Cultura Galega desde o mes de outubro de 2012. Tras contactaren con Imilce, as xestións deron como resultado o que se quería, sentir presente a Lino aquí, na súa terra de orixe. Coa luz desta documentación, a obra de Novás será interpretada desde a perspectiva da raíz, tal como se desprende dos criterios de presentación do evento. Por certo, vayan os parabéns para quen tivese a responsabilidade de redactar a introdución que aparece nos programas de convocatoria destas xornadas, por ter escrito algo tan acertado e tan lindo como este fragmento. Lino Novás, di o programa, é un autor que ten un saibo cubano por aprendizaxe, pero inequívocamente galego por tradición familiar e mesmo cultural, aprendido na súa infancia ortegana, mas tamén no intenso contacto que mantivo na capital cubana coa colonia inmigrante galega. El nunca negou as súas orixes, mas non foi dos emigrantes que esperaban ser recoñecidos nos seus lugares de procedencia. As feridas dunha difícil infancia e a súa condición de fillo de solteira marcaron a ferro as febras máis íntimas da súa personalidade. Cando veu a España en 1931, comezou o seu periplo de regreso pola súa aldea natal, mas nunca voltou, se ben mantivo relación epistolar coa súa familia. Exiliado coa muller e a única filla nos Estados Unidos desde 1960, parecía terse perdida a relación coa súa terra natal, pero a súa filla, Imilce Novás, atendeu unha voz interior que lle dicía que seu pai e a súa obra debían retornar. Eu non escribín isto, oxalá o escribise tamén, porque este sí que é un texto para as antoloxías. Case un século despois, niso estamos, no retorno a Galiza dun ser humano que aquí recibiu a primeira lección. Esta lección tan marcante, por ser a primeira e por ser tan intensa, recibe o neno no momento de marchar da casa en dirección a Cuba, un episodio que encerra unha etapa da súa vida a pesar da curta idade que tiña. Eu son dos que pensa que marchou antes de cumprir os 10 anos. Naturalmente, hai argumentos moi poderosos que diga Cefucho que marchou cando tiña 16, iso sí que me pon moito a pensar, mas eu estou convencido de que marchou cando neno. En referencia a esta experiencia, nalgúna ocasión o escritor manifestou equivocadamente que chegara ao Caribe procedente de ningún país, e iso impactounos profundamente pola enorme carga emotiva que leva consigo. Pensando con serenidade, é obvio que ía dun país, mas o que non sabía o neno é que ía dun país colonizado, completamente subordinado, que só interesaba como fonte de materias primas. Non sabía o neno que ía dunha terra inmensamente rica en recursos, mas condenada á miseria por inxerencia externa e tamén por falta de reacción interior. O neno marchou dun país en que a burguesía
tivo un erro monumental ao virarlle as costas ao proxecto político de Manuel Murguía e moi especialmente ao sindicalismo propugnado por Basilio Álvarez. Ese mesmo neno chegou a Cuba demasiado noviño como para saber que na Habana había un centro en que se soñaba con transformar ese país ignoto, tanto para o rapaz como para aqueles millares de compatriotas que con él compartían destino. Por iso interpreta así a realidade, por puro descoñecemento daquilo que non fose o seu desafortunado ambiente inmediato. O que levaba consigo o neno era unha ben completa dose de autoodio. Nas primeiras liñas do relato percibimos a causa a que se atribúe o atraso, a situación xeográfica do lugar. O rapaz ten a idea de ter nacido no cu do mundo e asimila que para progresar é condición fundamental saír de tal inferno. En Galiza non se pide nada, emígrase, dixo unha voz que falou por todos nós. A saída da nosa terra é unha liberación. Por fin pode escapar deste lugar de clima tan ruín. Iso se desprende das primeiras palabras. Chovera sen cesar todo o día, toda a semana, todo o mes. Chovía a todas horas. Dá a sensación de que un ser superior nos quixese torturar a base de enchentes que atacan as persoas, os animais, as colleitas e as vivendas. Esa primeira lección é a primeira lección de moitas e moitos de nós. Cantos anos tiñamos cando soubemos que existía outra Galiza diferente á nosa? Cantos anos tiñamos cando descubrimos que Rosalía de Castro xa falara por nós ou que Neira Vilas lle dera voz a Balbino? Incluso máis, cal é a porcentaxe de poboación que asimila hoxe como propias esas voces, a de Neira Vilas ou a de Rosalía? Quen non medrou escoitando ao fondo as voces de persoas como o vello Verdeal? Quen non escoitou os comentarios do indiano que retornou transculturado na roupa e na fala? Por certo, ese vello Verdeal é absolutamente real. Sabemos quen é a familia, en que casa vivía. Non se trata dun personaxe de ficción. Que di ese vello Verdeal? Todo en esta tierra es lagrimeo y pelambre, llorando porque se les va el hijo, cuando deberían cantar. Cada uno que se va debería ser una fiesta en este lugar. Yo, rey, los mandaba salir a todos, hasta que no quedaran más que los sordos y los reumáticos. Mandaba acá una compañía de fusileros y me los llevaba a todos por delante. Eu criei-me nese ambiente. E tamén quixen escapar da miseria. Eu tamén sentín moita vergoña e tamén acabei deslumbrado polo mundo que descubría a través dos xornais e da radio. Tamén sentín moita vergoña da nosa fala porque pensei que era unha marca da nosa inferioridade, porque a vin como obstáculo para aprender outras. Eu tamén sentín no Barqueiro e en Ortigueira a presión ofensiva como Lino a sentiu na Habana por parte de outros nenos. Mais en ambos a esencia mantívose viva e co tempo vivimos a nosa propia metamorfose. Por iso foi moi emotivo escoitar onte que a nena Imilce, nacida e criada a millares de kilómetros de onde naceu seu pai, dixese que escoitou no berce e nos brazos algunhas cantigas da Garimo que Lino escoitara na boca da costureira. Por iso, para Imilce Novás, o nome de Rosalía de Castro non é hoxe alleo, como ela nos dixo onte. Eu sinto terme equivocado cando lin por primeira vez un encuentro singular, mas temos dereito a equivocarnos. E hai que rectificar a historia. Lino rectificou a partir de 1942, probablemente cando se relacionou con Rafael Dieste. Felizmente, a nosa terra en conxunto e tamén a nosa comarca están na actualidade a anos luz das vivencias que recolle Lino Novás nos seus 3 ou incluso 4, porque realmente un dos relatos é apenas unha variante de temática galega. De todos os xeitos, debemos comprender que é a nosa historia, que son as vivencias de millares de homes e mulleres que durante o século XX tiveron que buscar o pan noutras latitudes.
Ese panorama de miseria existiu. As casoupas, as vacas fracas e aterecidas que criaban vermes entre o coiro e a carne, as persoas de negro, mal vestidas e mal calzadas, as mulleres de ventres prominentes, típicos da alimentación insuficiente, os nenos descalzos con síntomas de raquitismo, a alimentación a base de pan negro, o caldo de berzas, zonchos e papas con pouco leite, a falta de leña para o lume. Todo iso, mais tamén a falta de infraestructuras mínimas, escolas, sanidade, vías de comunicación, e a falta da propiedade da terra, mais Lino, á idade que marchou, non tiña capacidade de entender isto último. Termino co seguinte: agora que temos ao noso alcance a documentación, é o momento de debruzarse nela e de estudala. É o momento de estudar a historia para rectificar o que sexa necesario. Por exemplo, é o momento de rectificar na educación. Non só na Consellería de Educación. É o momento de que as familias repensen o modelo educativo, as nosas familias repensen o modelo educativo familiar. A ver se cambiamos tanto de modelo educativo desde que marchou Lino a hoxe. Sira, Carlos, Jesús, vostedes non se preocupen. O recoñecer a Lino como galego non o fai menos cubano. Lino é un exemplo de dobre nacionalidade, mas el quixo ser nacionalmente cubano. Veu no ano 31 non como alguén que retorna, senón como alguén que vai a outro país facer de correspondente dos xornais. As teses de Ana Chouciño ou de Luís González Tosar non ensombrecen as súas. Moi ao contrario, son a constatación de que os seus esforzos serviron. Aquí están os resultados. Poden vostedes sentirse moi satisfeitos. E acabamos facendo xustiza. Vai o agradecimento infinito para Emilce Novás pola súa xenerosidade. Tamén, moi especialmente, para Jesús Pardo Novás Cefucho, Ernesto Vale Carballés, que tamén naceu e vive nas Grañas, para Antonio Rivera Losada, máis unha vez para Vicente Peña Saavedra e para don David Foxo Salgueiro, porque polas voltas e reviravoltas que deron, puxéronos este achegamento máis fácil ou, como mínimo, propiciaron este achegamento. Nada máis, moitas grazas. Bueno, moitas grazas, Bernardo. O teu sí que foi un encuentro singular, non? Porque desde a Copa de Fútbol a esas lecturas difíciles de deglutir en algún caso, non? Hasta ese enamoramento profundo que demostraches pola figura e pola obra de Novas Calvo. Como decía ao principio, o outro partícipe da mesa, antes de proceder a un pequeno coloquio, sí que o hai, e de clausurar as xornadas, Xosé Neira Vilas mandou un texto para que fose leído aquí. Hai a beira de 60 anos, cando eu estudaba xornalismo en Buenos Aires, oín por primeira vez o nome de Lino Novas Calvo. Falounos del o veterano profesor madrileño José Luis Izquierdo. Falounos sobre todo da novela El Negrero, que sen máis merquei o día seguinte na librería Ateneo. Maravilloume aquela narración e admirei certamente o autor cando soube que era un emigrante galego de longa e accidentada peripecia. Falei del con Eduardo Blanco Amor, que me prestou o libro
La luna nona e outros cuentos. Seguindo desde entón e lin canta narración da súa autoría puiden conseguir. Aínda que escribía en castelán e eu comenzara a publicar contos na prensa galega da capital arxentina, debo dicir que a súa maneira de contar, o seu realismo, da súa prosa influíron en min a partir daquelas primeiras lecturas que fixen da súa obra. Lino naceu en Grañas do Sor en 1903, emigrou novo a Cuba onde fixo casi de todo, xornaleiro, vendedor de carbón, bolseador, contrabandista de ron, cortador de cana, vendedor de leite, taxista. Ao mesmo tempo foi adquirindo con intelixencia a tenacidade e unha sólida cultura. Colaborou na revista de Avance e en 1931 chega a Madrid como responsable de publicacións cubanas. Colaborou en Revista do Occidente, La Gaceta Literaria, El Sol, La Voz. Nesta época deu a coñecer El Negrero. Foi amigo de Neruda, de Alberti, Valle Inclán, Fernando de los Ríos, Joyce. Dende a trincheira republicana exerceu como cronista de guerra. Colaborou en Mundo Obrero, en Frente Rojo. En 1940 volta a Cuba, outro libro del, Cayo Canas, La luna nona e outros cuentos e Non sé quién soy. Traballou na Habana como xornalista e profesor de francés, traduciu a Faulkner, a Hemingway, a Steinbeck. Creou un novo xeito de narrar e gañou a admiración de narradores de dúas bandas do Atlántico. É unha das grandes figuras das letras cubanas. De certa maneira, levou a súa aldea e de Galicia unha maneira de contar que uniu o xeito urbano da capital de Cuba. Hai nos seus temas de fantasía e realismo ao mesmo tempo. Algúns críticos sosteñen que se adiantou a Carpentier no chamado Real Maravilloso que Alejo define e proclama no prólogo da súa novela El reino deste mundo. Dinos a investigadora Cira Romero, verdadeira especialista na obra de Lino, que para el escribir contos non era unha profesión, senón unha vocación temible, e só lle provocou angustias, intranquilidade e desesperación. É dicir, loitaba contra si mesmo, pero padecía necesidade, urxencia interior de inventar e contar cousas. Tal vez levase na memoria, como nos pasou a tantos, os contos de misterio, de medos, e de outras cousas que se contaban nas cociñas aldeáns nas noites de inverno de arredor da lareira á luz do candil, como diría Ángel Fole. Teríamos que rastrear na súa obra a presencia galega en canto a argumentos, fraseoloxía, aínda que sexa traducida, e sintaxe de orixe galega nas súas narracións. Velaí unha tarefa para un investigador. Polo de pronto, e só ollando de pasada os seus contos, por exemplo, en un encuentro singular, aparece o emigrante que retorna á aldea natal tras moitos anos de ausencia. E si sabemos que el voltou un día pouco máis de visita a Grañas do Sor, aldeiña onde nacera. Explica Cira que non debemos buscar aquí ningún elemento autobiográfica, tal vez non, salvo que o feito de voltar ao recanto no que viñeira ao mundo, que en todo caso repite a determinación de tantos emigrantes que voltan sobre os seus pasos. É natural. Nalgúns contos atopamos apelidos galegos como Louro, Balseiro, Merlos. Hai un personaxe chamado Fillo. No conto que veño de mencionar, o do retorno á aldea, a orixe, o narrador conta que ao chegar a ela vístese de pana, como cando era rapaz e calza zocas, e engades esta frase: mis pies se hunden en la niñez. Só os que temos emigrado sabemos o que significan reencontros así. Tamén Luis Soane evoca a aldea de Arca da infancia e di que nela naufragou a súa adolescencia. Lino Novás foi un extraordinario narrador cubano e latinoamericano, un dos grandes contistas en castelán. Galego de nacemento, pero plenamente aplatanado na illa de Cuba. No seu relato La noche de Ramón Yendía, no que conta a peripecia dun taxista na época que o tirano Machado foi derrocado por un movemento popular, describen os rúas, barrios, parques, problemas de tráfico, actitudes, comportamentos, como un bo coñecedor da cidade de Habana e da idiosincrasia dos seus habitantes.
Tal vez unha experiencia persoal, pois el, como é sabido, entre os tantos oficios que desempeñou, tamén foi taxista. É moi importante que o Consello da Cultura Galega celebre este encontro. Moitos galegos, ao longo do tempo, aportaron o seu saber e as súas experiencias de contido moi diverso polo mundo adiante, sobre todo no mundo americano. Enerxías que Galicia foi perdendo debido á situación económico-social imperante ao longo dos anos. Temos o deber de recordalos e dalos a coñecer na súa terra de nacemento. Se honrar honra, como dixera José Martí, honrase o Consello e honrase Galicia recordando a unha figura como Lino Novas Calvo. Xosé Neira Vilas, Ingrés, 2014. Así pois, lida o que tería sido a conferencia aquí de Xosé Neira e despois da brillante disertación chea de emocións persoais de Bernardo, antes de proceder, chamar ao presidente para que peche as xornadas, algunha reflexión, comentario, pregunta para Bernardo. Bueno, únicamente felicitar a Bernardo e precisarlle unha cousa que, como repetiches varias veces, eu non fui o director da película. O director da película foi Manolo López, de Lugo. A min encargáronme, xa sabes, que a través da Fundación Ortegalia, hai 11 anos, facer unha exposición. Fixemos 9 paneis, ti fixeches unha das conferencias, e foron 9 paneis e unha película, entón eu elexín, como me regalaran eses libros en Cuba no ano 89, isto, a min ocurreme que eu non son de Ortegal, eu son de Ferrol, pero ocurreme como lle ocurren aos que son da parroquia ou daquela comarca, como lle ocurre a Vicente Peña, que empezan a divulgar ese nome de forma como rutinaria, pero que ninguén levanta a man para decir hai que facerlle algo. Hai 11 anos, a mí se me traslada de que hai un pouco de diñeiro a través da Fundación Ortegalia e que se pode facer algo. E entón, precisar, Manolo López o que fai a película. Eu fui o coordinador de todo eso, o que me leín todos os libros desde o ano 89 e despois concretamos, así como ti elixiches ese lugar de onde me llaman, nos concretamos a exposición en un encuentro singular, porque o que nos interesaba para a zona do Ortegal era os seus rasgos biográficos, para entendernos, o que podía ser resaltable na comarca. Entón, iso que eu son chegado no 93 a Ortigueira e Ortegal, e que conoces que ali hai un montón de xente que produce libros, xente que son todos campesiños, que a ese home lle ocurre como o meu avó que marchou con 14 anos no ano 1988 para Cuba. Meu avó regresa tal día como hoxe, o 14, coa Primeira Guerra Mundial. A meu avó lle roubaron o traxe de cubano, lle roubaron as costellas de plata, nós non temos a noso avó no cementerio, roubaron todo o corpo, era un cubano con moitos cartos e Franco machacou a miña familia, por exemplo. Entón, todos temos, eu ademais despois os libros que puiden recuperar, os libros que me deron en Cuba, este esperantista, no ano 89, conseguín despois exemplares, non en Ferrol ni en ningún lado, tuven que ir a Sevilla, no ano 93, e ali foi onde empecé a ler outros libros que non tiña, e depois en Cádiz. Encontrei en Cádiz os 6 últimos exemplares que eu penso que pode haber en librerías de vello. Foi en Cádiz no ano 2004. Entón, Lino Novas Calvo xa non é solamente o seu nome e a súa obra, sino que é como se fora popular, algo como un espírito que levamos todos dentro, con esa emoción, porque eu sentíme identificado, eu fui a Cuba no 89 a recorrer toda a illa pola miña conta, por buscar o meu apelido Santalla, por se acaso, porque o meu avó foi 4 veces. Entón sospeitábamos que tería unha familia paralela, que agora volverei no 19, xa yo dixen a Cira, volverei, e ainda teño maletas alá en Cuba. E entón, que pasou? Que acabamos no ano 2004 moi tristes, eu acabei chorando na conferencia, porque Imilce nos fixo unha amenaza moi grave, que era que nos iba a amenazar, que nos amenazounos con que nos iba a denunciar, porque estábamos facendo cousas sin os dereitos dela. Eu espero que cando a coñezamos en persoa, choremos, se fai falta,
pero foron moitos esforzos e eu acabei destrozado porque non pode ser que unha persona que está tan lonxe, que tú que estás pagando o avión, estás pagando a conferencia e que che diga que o único que lle interesa eran os dereitos dos libros de seu pai. E foi un poquinho triste e acabamos chorando. O equipo fomos 4 persoas e a película levounos moitos dolores, moitos problemas, acabamos todos, incluso hasta enfadados os 4 que estamos no equipo, acabamos como destrozados, porque ese ano Fraga perdeu as eleccións, tiñamos un vídeo didáctico que está repartido por todos os centros de primaria e secundaria, e a Xunta Fraga perdeu as eleccións, tiñan a idea de que iban perder as eleccións, e prohibironos ese vídeo, non nos lo pagou, son moitos miles de euros que nos debía a Xunta, pero nós non lle quitamos a palabra exilio a ese vídeo que tiña que facerse. Por lo tanto, hai unha anécdota que con esta termino. Un señor que se chama Penabad se foi tamén con 14 anos, como ocurría casi todos, aí quítate a idea, non se foi con 7 anos, foise con 16, perdón, meu avó con 14, un señor da montaña da Gañidoira. Este home, o típico era chegar a Cuba e facer como este home, que chegou ali, Pedro Penabad, chegou a Habana, Pedro Penabad, oye, e conseguiu dar con Pedro Penabad. Era o típico, chegar a Habana incluso sin saber ler ni escribir, ou como fora, que non é verdad. Na comarca do Ortegal todo o mundo sabía ler e escribir, e todo o mundo, como este señor investigou, había anarquismo. Por que todos acaban no anarquismo? É curioso que toda esa comarca son ilustrados desde o século XVIII, esas familias se miraron a Cuba no XVIII, todo o mundo sabe escribir moi ben, reeditamos varios libros, gracias a, claro, todas as informacións de homes como Vicente Peña. Esa anécdota de chegar a Cuba, ao morro, e berrar Pedro Penabad, berrando, conseguías a túa familia, conseguías un amigo que tamén era da túa parroquia, sin ter máis señas que esa. E iso é un sentimento que levamos todos os de Ferrol, os da comarca de por aquí. E todos estudiaron nas escolas laicas, e se non aprendías dun veciño que sabía ler e escribir e sabía decirche o que había que decir. E non se calaban, e por eso están todos asesinados. Esa é a tristeza. Reeditamos os libros de xente que están asesinada. E, por último, por decir unha anécdota, eu non podo entrar en Estados Unidos, o meu nome está por asistir a ese Congreso Mundial de Esperanto no ano 89, eu non podo entrar en Estados Unidos. Traballei con 2 ONGs e quero reivindicar aquí que en Cuba non me sentín perseguido. Sei que puido haber unha persoa que me puido vixiar, pero todo de forma moi... En cambio, en Estados Unidos, botaronme un avión ás 11 da noite, e o consulado español a mí non me protexeu. E eu, por un exalumno que teño en Barcelona, sei que teño unha marca do Mossad israelí e de Estados Unidos. É imposible que se faga eso. Cuba, en este caso, para min, é un exemplo de dignidade. E non podo dicir o mesmo porque eu estuve en Filadelfia e en Queens con casas de negros, con ONGs, traballando para casas de negros. E isto tamén o quería reivindicar, que nosotros somos inmigrantes, todos fomos emigrantes, temos toda a nosa familia inmigrante, pero hai unha xente como él que loitaría por ser galego e non puido ser, ao final é cubano, non é americano. Un pouco que dixo Emilce sería eso, non? Que Emilce decía, ahora pode descansar en paz o meu pai. Eu encantaríame poder encontrar moitos textos en galego. Esa carta que ten aí un canto a súa nai, esa carta para min sería, bueno, se podemos ter unha fotocopia, para min sería moi bonito. A nivel sentimental ya, simplemente. E gracias. Moitas gracias. Gracias. Queres comentar algo ao respecto? Moitas gracias. Desde logo, o que é seguro é que na comarca non vos gana nada naide a paixón agora de explicar os puntos de vista, ¿no? en relación a este ao tema recurrente da emigración. Algúnha intervención máis? Pois, presidente, si nos quere clausurar. A ti. Moi lindo, moi lindo. Moita cousa.
No te importa decir una palabra. Moi ben, bons días. Pido excusas por non poder estar presente na maior parte da sesión de hoxe por razóns que de forza maior que me impedían estar aquí, pero con moito gusto, pois polo menos aproveito a ocasión para despedirme de todos vós e para agradecervos a vosa presencia. Pero atrevíame a pedirlle a Cira Romero que me acompañase neste brevísimo acto de clausura, porque ela en parte coorganizadora destas xornadas, porque me prestou algúns consellos moi útiles para poder compoñer o elenco dos participantes e, además, porque trae a voz de Cuba dunha forma autorizada sobre esta figura que hoxe e onte nos reuniu. De modo que, Cira, te agradezco unas palabras, si podes, antes de dar la bendición. Realmente me honra a usted con darme esta responsabilidad que no esperaba, ¿no? Realmente yo nunca pensé que un momento como este que hemos vivido durante 2 días intensos fuera a llegar alguna vez. Realmente para mí, nunca pensé que iba a venir a Santiago de Compostela, que iba a compartir con tantas personas dedicadas también a la obra de Lino. Lino, por suerte para los cubanos, lo dije hace un rato, vuelve a pertenecer a la literatura cubana. Hemos trabajado intensamente para que así se pudiera lograr. La situación en Cuba ha variado para bien, ¿no? En el sentido de volver a colocar a los escritores cubanos que decidieron irse del país, algunos, no todos todavía, en el lugar que le corresponde, pero por lo pronto la obra, el quehacer de Lino Novas Calvo cada vez se hace más presente entre los estudiosos de la literatura cubana. Hoy, en este momento, digamos que en la Facultad de Artes y Letras de la Universidad de La Habana hay por lo pronto 2 alumnos que están trabajando la obra de Lino Novas Calvo. Uno trabaja un aspecto al que aquí no hemos aludido, salvo tangencialmente, que es su obra ensayística, que realmente hay mucho que rescatar de Lino como ensayista. Si no, desde el punto de vista cuantitativo, sí cualitativamente hay cosas que rescatar. Hay que rescatar a Lino de las páginas de Noticias de Hoy, de las páginas del periódico Información, porque ahí vamos a descubrir otros muchos aspectos ignorados de Lino. Digo, totalmente ignorados. Y creo que es una labor que nos corresponde a muchos de nosotros. Ojalá pudiéramos emprenderla. Con Noticias de Hoy es fácil porque el periódico está en muy buen estado. Con Información, lamentablemente, porque está en un pésimo estado en las bibliotecas cubanas. Pero bueno, creo que para mí en particular, y expreso también que segura el sentimiento de Carlos, tan cubano como yo, que hemos vivido un momento impensado realmente para cada uno de nosotros, que mientras cada uno era en los Estados Unidos, yo en Cuba, trabajábamos la obra de Lino, jamás por nuestra mente pasó que algo así pudiera suceder. Como dije hoy al comienzo de mis palabras, al fin Galicia se acuerda de Lino Novas Calvo y lo reconoce como un escritor que le pertenece tanto como nos pertenece a nosotros los cubanos, como pertenece a la literatura latinoamericana y como pertenece a la literatura mundial. Ojalá en algún momento esto pueda repetirse en algún otro momento, en otros lugares, en la propia Cuba,
Yo recuerdo cuando el centenario de Lino, centenario de su nacimiento, en el año 2003, yo me atreví a hacer en el instituto una pequeñísima mesa para recordarlo, donde habló Ambrosio Fornet, que es uno de nuestros más destacados críticos y gran admirador de la obra de Lino, y hablaron algunos otros especialistas, pero todo de manera muy callada, que pasó totalmente inadvertido. Yo creo que llegará el momento en que en Cuba, como hoy se está haciendo en Galicia, se pueda hacer también un evento como este, o parecido a este, para recordar a este hombre que vivió con tanto tormento, que vivió una vida dolorosa, que sufrió mucho, que yo creo que en muy pocas ocasiones de su vida fue feliz. Creo que hay que decirlo así, y lo digo con inmenso dolor, ¿no? Pero ahí están sus cartas que lo demuestran, su vida tan azarosa, pero por esas cosas diría que Dios dispone, ¿no? Lo han hecho de él una figura de primer rango en la literatura latinoamericana y también en la literatura española. Agradezco enormemente en nombre de todos los compañeros que hemos sido invitados aquí desde Cuba, y bueno, en el caso mío soy la única cubana, en el caso de Carlos, cubano, pero que reside muy cerca de nosotros, ¿por qué no decirlo así? Y siempre hemos estado con mucho contacto. A Jesús, a quien conocí en La Habana, trabajando él también en la obra de Lino, a otras personas que he conocido aquí, por allá veo a Margarita, una estudiante de Granada, que va a hacer sus primeros intentos por trabajar la obra de Lino para su tesis doctoral en proyecto, de manera que Lino se nos sigue abriendo a todos. Estoy segura que la obra de Lino va a seguir entusiasmándonos, va a seguir preocupándonos y nos va a seguir convocando. De nuevo, mis gracias en nombre de todos las personas que hemos estado aquí compartiendo, por la atención que hemos tenido, por el cariño que nos han brindado. Este es un pueblo maravilloso. La ciudad. Bueno, es una ciudad maravillosa, es verdad, valga la aclaración, es una ciudad maravillosa de personas encantadoras, atentas, en fin. He traído el calor del Caribe, he pasado un calor aquí en Santiago de Compostela como jamás pensé pasarlo, traje abrigo, y, en fin, nada. Ha habido un tiempo maravilloso. Creo que Lino, en buena medida, se les puede agradecer estos días de sol, de luz que hemos tenido para todos. En fin, gracias, muchísimas gracias a todos, en mi nombre y en el nombre de Carlos y en el nombre de Jesús, que hemos sido invitados aquí con una situación económica difícil, que sabemos que hay en España y en general en Europa y en Cuba también, y en el mundo, pero han hecho realmente un gran esfuerzo para que podamos estar aquí. A todos muy agradecidos. Muchas gracias. Muy bien. Bueno, ante todo, moitas gracias, Tira, porque as túas palabras son entusiastas e son para nós un aliciente para seguir traballando e cuidando non só do seu legado, sino tamén impulsando os estudos, probablemente esperemos publicacións, de ou sobre Lino Novás. Lino Novás Calvo era basicamente un escritor cubano esquecido, agora felizmente vexo que tamén en Cuba está sendo recuperado, rehabilitado, difundido. Isto é unha gran noticia para os estudosos de Lino Novás e tamén para os que os sentimos como un autor próximo. Para nós, os galegos, Lino Novás tamén é un autor que debemos, como xa se dixo estes días, recuperar. Eu atrevíme a usar unha palabra de Cunqueiro aplicada a Lino Novás nese artigo que saleu na prensa hai unha semana, de anosar. Anosar no sentido de facer noso.
xa de apropiarnos, pero nun sentido positivo, por tanto, de incorporalo ao noso propio imaginario, a figura de Lino Novás. De modo que agora, felizmente, coa saída de todas as tentativas anteriores, un pouco que xa contou Bernardo Penabade e que estaban moi reducidas ao ámbito local das Grañas, de Ortigueira, do ámbito ortegano, hoxe creo que temos xa unha dimensión galega para Lino Novás, de modo que sumamos ao seu perfil cubano, evidente, un perfil ese saibo cubano, tamén un saibo galego. Hai máis lugares onde creo que ten que estar presente e que temos que facer un esforzo para elo, non só en Cuba, non só aquí, en Madrid, onde pasou 8 anos da súa vida, no Ateneo, que sería a universidade que el frecuentou durante tanto tempo, non sei se en algúns outros lugares, como a residencia de estudiantes, chegou a ir, pero en todo caso o Ateneo... Barcelona. E Barcelona en menor medida, pero esos 5 anos de república e algúns anos de Madrid en guerra son fundamentais para a súa propia formación, para a súa educación sentimental, política, tamén para coñecer as inclemencias da guerra, incluso personalmente. Creo que merece e que faremos algún esforzo por que este presente nese ámbito. Iba a estar, ou foi convidado, algún dos críticos literarios importantes que coñece algo, ou bastante, creo, da literatura hispanoamericana, pero non puido vir porque está nestes momentos en Moscú, e, por tanto, esperemos que no futuro podamos facelo. Finalmente, tamén ten que estar de algún modo presente nos Estados Unidos. É un perfil que aquí teñemos que cubrir coa ponencia do galego americano, máis a galego que americano, Alex Alonso, que está na Universidade de Nova York, na CUNY, ou neste caso no Brooklyn College, pero a CUNY, ao fin de contas, é unha confederación de colleges que un deles foi profesor moito tempo, un galego que fundou realmente os estudos galegos nos Estados Unidos, que foi don Emilio González López, e ali tamén foi estudante Emilce Novás. De modo que, tirando de fíos, temos en moitos lugares pegadas sentimentais que nos levan sempre a Lino, ou que nos sacan de Lino e nos levan a outro lugar gracias a él. Esta foi unha feliz coincidencia, pero creo que agora temos que seguir neste camiño. Eu agradezo tamén moito non só as palabras de Cira, sino tamén todo o esforzo que os ponentes fixestes para elaborar os vosos textos, para estar aquí presentes, para contribuir. Lino, como podedes ver, non é unha figura aínda moi conocida en Galicia, mesmo, aínda que hoxe sexan tempos de fin de curso e, por tanto, non moi adecuados, a asistencia foi pouca, pero aquela que foi é moi valiosa, e eu agradezo-vos moito a vosa presencia aquí nestes días, e esperemos que nas Grañas, en Ortegal, en Santiago, en Madrid, en Nova York, en La Habana, quizá noutros lugares, poidamos volver a encontrarnos, porque Lino, non sei se se podría decir así, pero algo do que nos contou onte Emilce, desas meigas daquel lle falaba á nena pequena, no fondo era a expresión de que el creía nun trasmundo, que creía en algo que estaba máis alá do mundo que se vive, nesas meigas, quizás, das que el falaba. Eu vexo que Lino está a facer como unha especie de milagros, e ao propio tempo que é unha chave como un exorcista, abre experiencias, abre simpatías e abre tamén sentimentos. E isto realmente é o que fixo el durante toda a súa vida, aínda que tivese unha expresión dura. Non sei se pode dicir que era un tipo duro, pero probablemente non duro no sentido de películas de western, non? Sino duro no sentido de expresar sentimentos, emocións, porque as sentía profundamente. Dicen que toda obra de creación, se é unha de creación que digna de tal nome, é unha resposta a unha ferida interior extraordinariamente profunda. E se non hai esa ferida, non hai creación, hai traslación de cousas dun lugar para outro, hai copia, hai imitación, pero non hai creación no sentido de invención, de aportar ou de chegar algo novo. E Lino creo que chegou algo novo, non só á literatura, sino tamén ao modo de entender
a experiencia individual e os propios sentimentos das persoas, porque foi capaz de contar sentimentos, eso que é tan difícil na literatura e en moitos outros ámbitos, e isto é o que o fai grande, e fai no grande cando conta, e fai no grande cando non conta, ou cando parece que non conta ou desprecia. E todo isto creo que os que sodes expertos en Lino Navás xa o coñecíades, os que non somos expertos fomos aprendendo algo nestos días, ou moito, e esperamos seguir aprendendo moito máis. Quédanos algunha tarea pendiente non só co seu legado, senón tamén coa súa difusión, e coa difusión e co estímulo de investigacións sobre a súa obra, e creo que podemos decir, ou podo decir personalmente, que hoxe comeza unha nova vida para Lino Navás Calvo, que espero que teña tantos ou máis anos das que el viveu personalmente en tantos lugares do mundo. Gracias a todos e que teñades un bon retorno os que non estades aquí. Pois ben, acabouse. Nos a Marta Escourido Vieites, que é a traductora de Emilce Novás. E se temos a sorte de que veña o ano próximo, pois non virá só como a filla de, senón que virá como a filla de, mas virá tamén como escritora Emilce Novás. E ao menos temos a carta de presentación para presentarlle aos nosos medios de comunicación. Iso, o traballo de Marta Escourido, quítanos un grande peso de encima, porque ao menos xa está feito a un ano vista. Moitas grazas tamén a Andrés Santalla, que foi a persoa, foi o promotor, o produtor e director de ter levado a Lino Navás ao cine. Contamos con un audiovisual ben lindo, no que son protagonistas os seus veciños da comarca, feito por unha persoa que está aquí e que nos acompaña. E non por mencionala en último lugar, Pepe Neira a sesión, pero que hoxe, sin embargo, non pode vir, pero que mandou a súa intervención e despois da de Bernardo, pois vou na ler para pois eso, suplir a ausencia de o noso querido Neira. Así que a outra persoa que vai a facer a súa contribución sobre esta etapa de Grañas, Osor a Cuba, pois ten que ser un de Grañas, non? Porque ademais, pois aquí en esta actividade tivo realmente un protagonismo fundamental. Foi grazas precisamente a Bernardo Penabade pois que logramos establecer o contacto con Emilce, a filla de Navás Calvo, para ter hoxe aquí o fondo, o legado ou parte do legado do escritor de Grañas do Osor, do que hai unha pequena mostra nada máis na exposición que está aquí abaixo. Así que, públicamente, como xa supoño que tamén faría ou vai a facer o presidente, moitas gracias por facer esta labor de intermediario. Bernardo Penabade Rei, licenciado en Filoloxía Galego-Portuguesa pola Universidade de Santiago, do de integracionismo nun sentido integrador. Bernardo, tes toda a palabra. Moitas grazas. Moitas grazas. Bon día. Antes de comezar, permítanme que
manifeste a miña gratitude non só ao Consello, a quen xa ya teño transmitida, mas a 5 persoas moi especiais que nos acompañan hoxe aquí. A todos, mas a 5 en especial. Estou moi agradecido á miña profesora Rosario Álvarez por acompañarnos hoxe. Estou moi satisfeito de tela aquí. Espero non facelo moi mal. Non tanto por min, senón por non deixala mal a ela. Pero tamén estou moi contento de termos entre nós o profesor Vicente Peña, que moito leva feito por Lino Novas Calvo. Ese sí que leva feito moito. Moi satisfeito tamén de que teñamos con... Desenvolve desde hai moito tempo unha intensa actividade en distintos eidos do labor cultural. Desde 1985 mantivo colaboración artística co sector audiovisual, concretamente coa empresa Imaxe Galega en diversos traballos encargados pola Televisión de Galicia. Foi, nos anos 90, colaborador habitual de Volvoreta, o suplemento cultural de El Correo Gallego para a comunidade universitaria de Santiago de Compostela, donde publicaba reseñas, noticias de libros e entrevistas con escritores galegos. Foi, despois dunha breve estancia no Colexio Paulo VI, foi profesor no Instituto Otero Pedraio de Ourense, en Bueu, en Ortigueira, en Viveiro e desde 2003, está destinado no Instituto de Enseñanza Secundaria Pedro Ouro de Burela. Participou en numerosos congresos, relatorios sobre sociolingüística e didáctica que se poden ler en diversas publicaciones especializadas editadas aquí en Galicia. Integrante do Consello Directivo en diversas ocasións, resultou elexido secretario en 1996 e foi presidente entre 2001 e 2007, encabezando un movimento Si vos parece ben, pois imos reanudar a que xa vai ser a última sesión deste coloquio en torno á figura de Novas Calvo. É a última, pero por suposto non por iso menos importante, porque de feito vai recoller un período determinante e do que tamén hai moitas incógnitas dentro da vida de Novas Calvo. De Grañas do Sor a Cuba, como non podía ser de outro xeito, para esta sesión estaba prevista a intervención de dúas persoas. Unha, por sorte, está con nós, e outra que parece que veu onte